Cuántas laborales hai en España? Del sistema? Había tres en Galicia, pero casi toda. Galicia tres, cada uno de los colegios es un salón. Vamos a intentar facer neste centro tamén un viveiro de empresas. Un viveiro de empresas que permita aos alumnos poñer en marcha os seus propios proxectos. Porque hai que enseñar para ser útiles inmediatamente despois de finalizar os estudos. Unha das cuestións que temos pendentes todavía na educación española é esa adaptación das persoas que pasan polas aulas ás demandas sociais que se viven na rúa. Se non somos capaces de conectar esas demandas, evidentemente non estamos traballando con éxito no ámbito da educación. Empeza a mudar esa enseñanza exclusivamente teórica hacia unha enseñanza outra vez máis de práctica, máis de formación profesional. E, de feito, fomos capaces, a sociedade galega, nestos últimos 4 anos, de incrementar en máis de un 50%, exactamente un 54%, as prazas dispoñibles na ensinanza pública de formación profesional. E un dos resultados de esta oferta de máis prazas en formación profesional é que xa levamos 3 cursos, os 3 últimos cursos, nos que os alumnos de formación profesional superan os alumnos de bacharelato. Tengo el ocio. Eso es para las grandes ocasiones, pero que se metan. Lo que pasa es que nos cuesta más eso que presentar. Para que no. Instalación e mantemento. Desde aquí no lo veo, porque estoy un poco lejos. ¿Dónde pone ese ojo? 16,2 minutos. Sí, ya está solucionado. Ya está resuelto. Se entran y hacen todas ahí y que ahora pues hacen las mediciones y controles. ¿Tú ves ese embudo? Es un kilo, no es una pluma como la de la excelencia. Los azules son de la... Pois non o sei, porque temos ese, temos outro que é un botiño catalogar esas cousas que... Sí, en la residencia tamén.